que outra peza máis, como podedes comprender, chamase campana. Se lle quitamos a campana, pode que son máis ou menos igual, pero con distinto son. Varía un pouco o sonido. Pero bueno, a campana, diferente de como sexa o seu volumen, pode ser máis grave ou máis agudo. Entón, a primeira peza que vou tocar vai a ser de Entertainer, que é máis coñecida como Charleston dos anos 40. Ella quero dedicar a 4 amigos moi especiais que están na miña clase, que algúns saban a bailar, que son Lucía, Candela, Anxo e Kevin. Ella quero dedicar porque sempre estuveron comigo nos momentos malos e bons, entón ya quero dedicar a eles. Moi ben. Agora vou tocar. Espera, iso, si non, no. Espera que cale. Vamos a ver. Outra peza que vou a tocar agora vai ser unha peza que se posa todos cantaron cando éramos pequenos, que é Brilla, brilla, pequeña estrella.
cantar, tens que aguantar aquí o fol, tens que tocar, solo te falta cantar. Eso é moi difícil de facer. Bueno, e por lo tanto, pues a ver se nos sale alguna tecla. A Entón, ver, a ver, vamos a animar aquí a Pepe a que toque un pouco. e por que non sai baixinho? Como todo é galego, vou mirar se me sale a marcha do antigo reino de Galicia. Campeonato. Mirad como soa. Ese é o ronco. Mirad o ronco, vedes? Home, non lle non me saiu ben a cara. Sí que soa, mira como soa. Pero da outra maneira soa moito mellor. Ai, bueno, aprendo, ven. Ven acá. Non me pillou atrás. Este Toñiño non sabe fazer máis que trampas. Pois vamos sempre. Espera un momento. Vamos a ver si agora este avó de María e de Anxo é un pouco exigente. É moi exigente. A ver se agora se vai. Espera un momento. Agora vou facer outra trampa. Mira, vedes aquí estes bordos que ten aí? Isto é para o tambor. Os bordos que ten aí para que soe máis bonito. Pero agora vou facer outra trampa. Desta non se vai enterar. Mira o outro lado. Xa me desmontei o tambor. Toca como a lata bella. Toca como unha lata bella que sabes que vas. Xa outra vez non fui capaz de facer a trampa. Este avó sabe moito. Non sei se é porque é moi bo músico ou porque é o avó. Os avós saben moito. E agora só a nivel. Necesita la gaita. Necesito un gaiteiro, a ver, quen é? Explícame, que fa? Primeiro sopras por aí. Veña. Momento, sudado. Soplar. Todo, trae. Vai. Vai, tens que encher de todo. Vai. Veña, apreta ahora o brazo.
I'm shuffling.
baile.